correcto dicir perrera? Vaya conexión entre capítulos estamos facendo esta semana. De flocos de millo pasamos ao floco do pelo. E de aí, moitos de vos deixástesnos nos comentarios que ao floco, e non flequillo, lle chamades perrera. Entón, é correcto dicir perrera? Téñovos que recoñecer que non vos vou dar un sí nin un non. Explícovos. Perrera é unha palabra moi usada en Galicia para referírmonos ao floco. A Real Academia Galega non a recolle, pero tampouco ven nos dicionarios nin do castelán nin do portugués. Investigando un pouco, pensamos que podería vir do francés, porque perrera ten a mesma raíz que perruca, en francés perruque. En resumo, perrera dise moito en Galicia, pero non ten unha orixe clara e non ven nos dicionarios. E falando de perrera, vénseme á cabeza a palabra perrear, que non ten nada que ver, pero sí que é ben común. En castelán existe, pero non co significado que lle damos hoxe. E no galego xa nin ven recollida. Pero a modo de anécdota cóntovos que na canción do verán 2019 da TVG falaban de rebolar en lugar de perrear. E que o fin do mundo nos pille rebolando. Rebolar ven no dicionario, pero non con ese significado. @AcademiaGalega, pronúnciate sobre isto. Ilumínanos. Dígocho eu.